Ola, son Fran da Lobeira e veño a contarvos que con motivo dos 25º encontros para a normalización lingüística que este ano poñen o foco no ámbito socioeconómico, o vindeiro 17 de outubro ás 6 da tarde terá lugar a palestra Lingua e Sustentabilidade, que presenta e modera Manuel Maseda, en a que intervirán Carola Sánchez Sanz, de Espiga, Asociación Galega para a Bioconstrución, Francisco Almuíña Chorén, da Federación Galega de Turismo Rural, e Xosé Lois Lamazares, de Da Veiga, Galletas Mariñeiras. E de novo, tiven a oportunidade de conversar con eles por adiantado, e isto é un pequeno resumo do que me contaron. Cal foi a vosa óptica de intervención dende o punto de vista dos vosos proxectos? Bueno, aquí remontándonos ao nacemento da asociación, o grupo de persoas que a fundaron non tiveron ningunha dúbida de que a lingua vehicular tiña que ser o galego, pese a que a maioría delas eran neofalantes e algunha nin siquiera era originaria de Galicia. En principio, por un plantexamento persoal, evidentemente a lingua forma parte do patrimonio desta terra e do patrimonio desta terra temos que turrar e cuidar cantas persoas vivimos nesta comunidade. Tiñamos claro que o que nos levaba ao proxecto da Vega, senón non estaríamos aquí, era pois, ese compromiso co noso territorio onde nacemos, o compromiso coa economía social, entendida nun senso amplo, non? Entón, o galego nace vinculado ao proxecto dunha forma natural, é dicir, nós éramos dunha zona rural e era a única lingua que utilizábamos e de forma natural se incorporou ao proxecto, non? Percibides unha maior aceptación por estar os vosos proxectos en galego? A verdade é que non sabería moi ben como responder a esta pregunta, xa que temos sempre a sensación de ter moi boa aceptación coas actividades que propomos e as que levamos a cabo. Xa os nosos obxectivos é atraer tamén un público tanto local ou de fora, e tanto profesional ou non profesional, cunha mentalidade moi respetuosa e moi aberta. Co que iso tampouco temos moito problema, xa non é coa lingua, especialmente. A verdade que non temos unhas persoas que, digamos, podan un pouco avaliar ou valorar eso, non? E o que queremos pensar é que calquer uso que se faga dunha lingua, calquer uso que se faga do patrimonio, pois é benvido. Evidentemente, no turismo, como en outras moitas realidades da vida, pois é importante comunicarse e, evidentemente, pois tamén canto máis podamos transmitir e comunicar co resto da poboación, pois mellor. En Galiza, o feito de comunicar e transmitir en galego, pois, lóxicamente, as persoas consumidoras van a percibir sempre como unha aposta polo país, é dicir, con un compromiso polo país, e tamén o van percibir como un respeto ás propias consumidoras, non? E nese sentido, pois, en Galicia, lóxicamente, a utilización da lingua galega sempre vai aportar cousas positivas, non? E no noso caso, somos conscientes de que así o fixo. Os problemas para empregar o galego ás veces poden xurdir máis no momento de tratar con algunha administración estatal ou europea, xa que na maioría non aceptan o galego como lingua oficial. E, bueno, somos conscientes da arma tan poderosa que a lingua, non? A nivel político. Tamén é certo que hai públicos. Cando, evidentemente, te comunicas cara ao resto da comunidade que fala castelán, pois o castelán usámolo con total naturalidade e o gallá poderamos comunicarnos en outras linguas, non? Despois, fora de Galicia, pois, bueno, non ten tanto poder a nivel de comunicación, pero sí que é verdad que nós nunca percibimos un rechazo por utilizar a lingua galega como primeira lingua na comunicación, non? E como de viable é botar a andar un proxecto como o voso e ter o éxito agardado? Penso que o éxito ou a aceptación foi crecendo dun xeito, foi medrando dun xeito moi constante e firme, dándonos de conta de cousas que funcionan, outras que non, e buscando todo o tempo o xeito de mellorar. Neste sentido, a lingua sempre foi unha constante, e tamén porque a nosa principal misión é divulgativa, xa non só dos contidos que temos ou que formulamos, senón tamén coas formas, non? O sea, divulgamos coas formas, e unha destas formas é a lingua. Para nós é prioritario iso.
Eu creo que cando parte xa de unha naturalidade, non? E dunha normalidade no uso da lingua, pois a veces nin siquiera te plantexas decir, que teño que facelo? Pois o faz e encantado da vida, non? Nos, na medida que se incorporou o uso da lingua galega, se incorporou de forma natural ao proxecto, pois non foi unha cuestión de viabilidade, pero sí que é verdad que o uso do galego pois, pode, en algúns casos, incluso hai moitos proxectos que así o argumentan, é dicir, que pode ser un estorbo moitas veces po etiquetaxe, porque rouba espazos, hai que, bueno, é dicir, xenera gastos, non? E creo que, ademais, pois eso, se recolle tamén o agarimo, porque eu veño percibindo que incluso xente, pois xa pode ser de Murcia ou de calquer territorio da nosa península, a veces cando che sae algo en galego ou queres falar algo en galego, que é curioso, porque a diferencia de outras linguas do noso estado, pois parece que o noso é ben querido. Nos collemos un modelo de economía social e, lóxicamente, xenera gastos, e a nivel da xestión, pois hai que entendela de outra maneira, non? Pois o feito de incorporar a lingua ao proxecto, pois xa se parte, que forma parte desa xestión, non? E con eso hai que contar. E xa para finalizar, como animaríades a outros proxectos a apostar pola lingua galega? Creo que é cousa de facelo e punto. Ter claras as prioridades da asociación e o posicionamento a nivel social. Bueno, a lingua é un motor social, de feito. E tamén ter claro que se hai algunha proposta que é rexeitada pola lingua, é que igual non é o sitio ou non é o momento de levala a cabo. Eu son da escola ou aprendín aquelo do exemplo, non? De ser testemunha. Entón, decir, ti vai facendo e o resto pois xa irá vendo que todo é natural e que non pasa nada, non morden, nin che sae ningún corno por aquí, nin nada. Hoxe hai un porcentaxe importante de consumidores que compran os produtos e compran o proxecto que hai detrás, non? Compran produtos que o proxecto que está detrás este comprometido coa súa cultura, coa súa lingua, e nese sentido, pois é un argumento moi potente para utilizar o galego, sobre todo aquí en Galicia. Animamos a calquera asociación galega a empregar a nosa lingua porque, como dixen ao principio, é unha cuestión de identidade. A nivel persoal, como alguén que tampouco mamou o galego dende pequena, porque non son daqui, bueno, é moi enriquecedor o feito de aprender facendo e de avanzar na aprendizaxe da lingua coas persoas coas que compartes as túas inquietudes profesionais. Eu sempre digo que simplemente con tratar de normalizar e de naturalizar todas estas cousas e sin poñerse detrás dunha barreira, non? Pois non, é o meu e tal, e tedes que tal, non. O naturalizas e o faz con todo o agarimo e con todo o orgullo, e entón eu creo que eso relaxa tamén moito os espazos, non? E, por suposto, nos entendemos que fora tampouco estorba, ao contrario, que en todo caso aporta máis que estorba. E é máis, nós estamos agora nunha fase, é dicir, buscando tamén un pouco nesa liña de respecto ás persoas consumidoras, por de incorporar non só o galego, senón tamén os outros idiomas do Estado español, é dicir, o catalán, o euskera. Unha maneira de indicar tamén certo respecto aos consumidores de Euskadi, de Cataluña ou e, por suposto, o castelán, lóxicamente que xa o timos desde sempre, non? Entón, nese sentido, eu as persoas que non deron o paso a utilizar a lingua galega como primeiro idioma de comunicación, animaríaos porque o único que aporta son ventaxas, non? É dicir, inconvenientes eu hasta agora non os vin. Pois ata aquí este entrante. Manolo, son todos teus.